Esta maqueta en 7 pezas é un dos poucos recordos que os veciños e veciñas de Sarria teñen dunha fortaleza en pé ata o ano 1860. No 1860 vendeuse, comprou os batallóns e agora actualmente, a partir deses anos, pois o único que queda é, digamos, o torreón de defensa ao dereito e unhas escaleiras que se lle fixeron para facer un mirador. Estas son tan só algunhas das preto de 20 maquetas elaboradas polo artesán sarriao José Luis Arias, traballos que ata chegar ao que hoxe vemos gardan detrás de sí unha longa planificación. O primeiro que fago é en concreto ir ao sitio, logo aquilo, medir, sacar moitas fotos, e pois na casa facer uns planos xa a escala, fago só a dúas escalas para que me salga un pouquiño proporcionada. Con esta folla de ruta, este autodidacta construiu as súas primeiras maquetas. A igrexa de Santa Mariña de Sarria, tal e como se coñecía ata o século XVIII, é actual. Tras elas chegaron outras como a igrexa de Santiago de Barbadelo feita en granito. Esa xa deu sobre uns 70 kilos, está feita o interior tamén en granito, e xa digo, deu moito traballo porque, claro, non é igual cortar madeira que cortar pedra. Maquetas en pedra ou madeira como esta igrexa de Portomarín o seu último traballo tras preto de 8 meses preparando esta fermosa miniatura. O poñerte a facela, claro, encontras con moitas dificultades, que son moitas as portas, despois o que é un montón de coronicas, que é o problema que tes. E onde José Luis coida cada detalle ata no interior. A xente que ve, o que máis lle chama son digamos, o interior. Unha viaxe en miniatura polo camiño francés que cada día cativa aos peregrinos que pisan o concello de Sarria. Dicen que efectivamente impresionados, sinceramente, que esa é a palabra, máis que impresionados, depois fotos e deso, non sei, penso que andan por todo o mundo. A igrexa de Arzúa ou o mosteiro da Magdalena serán as próximas maquetas que recreará, esas que polo momento seguirán lucindo a través do escaparate deste local de Sarria.